como siempre, non pode ser de outra forma, agradecerlle ao Concello do Barco a disponibilidade e posibilidade de seguir facendo a nosa labor, que simple e llanamente demostrarlle a xente que hai outro tipo de cine que non vende tanto como os barbis ou como as bombas atómicas. Inda que tamén se pode ver, porque, como se ben sabedes, aquí ahora hai cine comercial e tamén se pode chegar a eso. Agradecerlle a Anxo Baranga o feito e pido un aplauso para él de que fixese este cartel tan fermoso. Agradecer a Anxo Santomil, que é o que se encarga de facer todo isto que acabades de ver, creo que lle sobre a voz en off ao documental, pero bueno, é outra historia. E simple e llanamente decirlle dous cosas máis. El sí que pediu que quería ter unha butaca en un sitio específico. Quería ter unha butaca, xa que non podía ser ao lado, porque está na última fila e só ten tres filas onde están os amigos de Calucedo. Quería ter unha butaca cerca de Chano Piñeiro. Entonces está diante de Chano Piñeiro e supoño que cando toque compartirán lembranzas. Agradecer ao teu abuelo, que traballé con él, agradecer ao teu pai, ves como salías no vídeo, Mar, non dirías que non ibas a salir no vídeo, e agradecer a Pablo e a Emilio a disponibilidade que ten para que podamos seguir facendo cine no barco. E sin máis, quero chamar ao escenario a Pablo para facerlle un agasallo, que é simple e llanamente unha reproducción da placa que todos os anos ponemos nunha butaca.